Abrir unha billa na casa e coller un vaso de auga para beber, ou para encher de auga a pota para facer o caldo. Premer un botón para que un aparello electrónico inicie o seu programa de lavado. Non eran escenas habituais hai 80, 100 anos. En todas as aldeas, en todos os barrios das vilas, as fontes eran, sen lugar a dúbidas, un dos elementos imprescindibles na configuración armónica da paisaxe e os eixos vertebradores do vivir cotidiano. En Sada, na primeira metade do século XX, a fonte da Praza de España ocupaba unha situación privilexiada. Era realmente o centro da vila. Malia ser trasladada posteriormente a un lateral da capela de San Roque, e de que xa non vemos a mulleres enchendo as sellas nen nenos calmando a sede despois da xogueta, segue a conservar o seu valor. Encadra a placa conmemorativa dun dos fillos ilustres de Sada, Manuel Lugrís Freire, o que fora fundador do Sindicato Labrego Solidariedade Galega e presidente da Real Academia Galega. A fonte Lavarrosa é a fonte máis antiga que se conserva en Sada. Serviu para abastecer de auga o barrio da Tenencia e tamén as embarcacións de pesca que saían a faenar dende o cargadoiro. O entorno onde está situada cambiou moito nestes últimos anos e desloce esta fonte de enorme valor sentimental para moitos salenses. Cando traballaba na fábrica era eu nova. Creo que tiña 18 anos, non sei se os diría ainda. Entón, o jefe, a fábrica chamábase Conserva San Claudio. E tiña un barco que se chamaba María Luisa, porque eles viñeron de cariño. E cando... Na fábrica tiñan auga, porque na auga, tamén aí detrás, aquí detrás da iglesia, tamén hai manantiales, detrás da iglesia. E entón, eles tiñan auga na fábrica. E nosotros, para levarle para o barco, os carretábamos, na fotografía que usted ve. Fina de Roque, Pepita de Lameiro e Carlos Naval. Antes era, pois mire, é unha cousa normal e corriente, un caño aquí diante e outro caño aquí detrás. O caño de diante era o que máis botaba, o detrás era o que botaba pouco. E a xente estaba todo ao rededor, casellas para dar auga para a casa, para as casas. Iso antes de vir a auga da Ré, E chegaba ali e encontrabas ao mellor con 5 ou 6 personas, cos calteiros ou casellas, e dicía, que me dabes, que me dabes? Outras, como a de Riobao, víronse transformadas e perderon o encanto do outro tempo. A auga fresca das fontes calma a nosa sede e o seu abeiro permítenos facer un alto no camiño. Hai uns anos non podíamos concibir unha aldea, vila ou cidade sen fontes. Hoxe en día pasan desapercibidas e van morrendo día tras día ata que deixan definitivamente o seu canto rítmico e alegre. Fontes abandonadas, perdidas, cubertas polas silvas. A ninguén parece importarlle. Non hai moito tempo, os veciños das parroquias do concello reclamaban camiños, escolas e fontes, como necesidades prioritarias para mellorar a súa calidade de vida e as perspectivas dun futuro mellor. Nos anos 50 do pasado século, varios manantiais de auga transformáronse en fontes públicas. Noutros casos, levouse a traída de auga ata aquí. Algunas destas fontes aínda conservan o símbolo do gobernante da época. Costume arraigado entre os políticos este de querer pasar a posterioridade deixando a súa pegada en placas a conta dos cartos de todos. Este símbolo, aínda que tuneado, repítese en Fontán, símbolo ao que alguén, de forma graciosa, denomina o cangrexo.
A máis artística de todas as fontes de Sada e unha das máis emblemáticas de toda a Bisbarra é a fonte de cerámicas do castro. É obra de Francisco Pérez Porto e está dedicada a Castelao, un dos persoeiros máis importantes do século XX no centenario do seu nacemento. De quen e como xurdiu a idea desta fonte homenaxe? A idea xurdiu de estar eu aquí traballando, xa que me invitara a Isadia de Pardo a disfrutar dese complexo de Sargadelos, tanto aquí como en Cerro. E eu estaba facendo unha experiencia na escola, estaba facendo unha experiencia sobre fontes, pero fontes creadas por min, Entón resulta que xa o proxecto deste museo era que isto fora un patio central, non? Es que rodeara todo, rodeara que fora un patio central e isto non vai, pero o presuposto non chegou. Que desde entonces me dixo un día, por que non faz unha fonte para ir para o museo? E dice, bueno, pero quero unha fonte grande, que funcione, todo eso. Me mandou facer os planos, eu fui técnico, e entonces tiña a suerte esa de poder dibuixar máis ou menos de unha maneira técnica. Cando fui para Sargadelos, saleu isto de 6 metros de altura. Creo que é unha peza única, así en... Falábamos de non facer unha estatua, porque Castelao non estaba de acordo cas estatuas. Baseándose neso, eu dixen, bueno, se unha persoa ten unha historia, pois o lóxico é que se reflexe a historia dele, que se reflexe a súa literatura e o seu dibuixo e a súa arte. As caras son para a xente do cine. Pensei nesa triloxía de Castelao, nesa triloxía de o árbol, a vaca e o peixe. Entón, isto é un árbore, onde está reflexada tanto o peixe como a vaca e a propia árbore. Entón, daí saleu todo. Pero tamén hai outras fontes humildes, agochadas, de difícil acceso, que só os veciños do lugar coñecen, como esta de Muiño do Vento ou a de Quintán, en Mondego. E a carón de moitas fontes, os lavadoiros, moitos deles restaurados hai uns anos. O de Alborelle, en Soñeiro, conserva todo o seu encanto, aínda que xa non se utiliza como tal. En tempos, este lavadoiro permitía a unha dúcia de lavandeiras desenvolver a súa tarefa e de paso poñerse ao día dos contos da parroquia. Antes tiñamos un río antigo, dunha aldea, como lle queiras chamar, con uns caños que levabas a roupa e despois ibas a tradealo ao caño. Pero no ano 56 fixeronos este lavadero que temos. E a roupa dos neniños pequenos collíase e íbase a lavar aos caños, a donde se clareaba a outra, pois lavábase a roupiña, xa se lle deixaba sitio á madre que viña ca roupiña para lavar as das criaturas recién nacidas. E cando morría unha persona no pueblo, pois xa non iba nadie ao río, nada máis que a persona que lle morrera a súa persona, iba a lavar a roupa ao río, pero xa non iba nadie. Solo iba esa familia a lavar a roupa do mortuorio. E vaciábase o río, a familia que lavaba, vaciaba o río, fregaba e deixaba o limpio para que fora despois a xente a lavar outro día. Botábase lejía, iso era unha obligación que todos os veciños teníamos que facer. Os mariñeiros do Azor viñan a lavar a roupa tamén ao río. Porque fondeaba aí, fondeaban fontán. E veñan a lavar a roupa, e claro, eran homes. En aquel entonces non había compresas para as mulleres, levábase, e claro, había vergonza. E collías, escondías todo mentras estaban eles, dábanos un apuro bárbaro. Eles viñan a lavar a roupa como as mulleres, porque eles estaban aí no barco, e claro, eles a lavaban eles. Máquina non tiñan, porque... E ponían a secar e todo, tamén. Despois dos esforzos da restauración, a falta de uso e de mantemento fan que de novo entren no abandono, no esquecemento. O do Tumbadoiro, en Meirás.
O de Mandín, en Soñeiro, ou o desaparecido do Mosteirón son exemplos de perda, de abandono, de renuncia ao pasado, de esquecemento das historias de amor, desamor, éxitos e frustracións que xurdiron ao seu redor e que aínda resoan. Tamén os hai restaurados de hai uns poucos anos, pero sen uso, sen auga, abandonándose unha vez máis. Perdida a súa utilidade, este lavadoiro perfectamente se podería integrar dentro dun lugar de lecer. As súas vistas sobre a vila e a ría conviden ao descanso, ao goce da contemplación, da lectura coas últimas raiolas da tarde. Os lavadoiros eran espazos públicos. As mulleres lavaban a roupa e algunhas veces tamén a conciencia colectiva. Que vida de traballos! Levar a roupa en grandes cubos de zinc no alto da cabeza, facendo milagrosos equilibrios, mollala, fregala, enxaboala, poñela a clareo, a secar e de novo levala para casa e pasarlle o ferro. O puñen da roupa vamos a ser. Mira, leces a roupa blanca. Agora, non se amolece a roupa blanca, vai amolecendo aí, hai que lavan da roupa oscura. Este taco de sabón é feito na casa. É sabón feito na casa. Facíase con polvos de talco, xoxa, grasa animal ou aceite ou así. Agora vamos ir com a roupa blanca. Bueno, ahora vamos a preparar a roupa ensabonada para poñela a clareiro. Vamos a poñela a clareiro. Ahora vamos a torcer. Cando se lava roupa grande, sábanas, colchas, cousas así, entre dúas persoas. Unha colle por unha punta, outra pola outra, unha torce por un lado e outra por outro. Entón, vaise... a roupa grande faz así. Disculpe, pero eu non podo creer como podían levar esta sella na cabeza. Se xa sen auga non hai quen poida comer. Si, home, como non, si nós levábamos a sella na cabeza, vou facer a demostración, levábamos a sella na cabeza, ou levaba eu a mala xente que íbamos todos á fonte, a máis levaba esta que é a miña irmán, temos a miña afillada, e levaba cando tiña 6 meses, eu tiña 13 anos, e levaba no colo. Levaba a sella na cabeza, a máis levaba no colo. Agora, vou facer unha sella aí. Non, unha sella aí. Vou fazer a demostración, como eu subía a sella a cabeza. Chea de auga. Agora vou no casella por aí. Xa non teño o xixo que tiña, que xa o perdi, pero bueno. Había un río aquí que ao principio o fixeron despois do ano 24, que non nacín eu, eu debía ter 5 ou 6 anos, ou 7 cando fixeron. Entonces, aquí a xente lavaba no río, levaba os bancos e levaba no río. Pero fixeron depois un decemento armado, que habían, pois, non sei, unhas
unhas 30 personas, 20 ou 30 personas lavaban no río aí perfectamente. Se entraban pola parte de atrás da carretera, se metían na esa, era un lavadero estupendo. Hoxe estes lugares perderonse, ocultáronse, tapáronse con alcatrán. Exemplos de como non soubemos integrar o necesario desenvolvemento urbanístico coa paisaxe, armonizándoa, humanizándoa con espazos públicos, abertos, cómodos, que conviden ao descanso, á conversa, á convivencia. Pois máis abaixo, ao final da desembocadura do río, pois tamén había na desembocadura, o río aí estaba a playa, que chegaba a playa aí arriba, e aí tamén iban a lavar, tamén había que lavar un banco e levar a lavar. Incluso se lavaba a loza, había xente que viña ca loza, nunha cesta, nunha pescadora, e traía a cesta e lavaba todo aí. Incluso, pois, para lavar, lavábase de todo aí. E despois ibas a buscar agua, que non había agua ensada. Mulleres afortunadas aquelas que tiñan o pozo e o río na casa. Canto aforro de traballo de tempo. Aínda así, había que cargar a auga en sellas ou caldeiros e leválos para a casa. Iso normalmente nas casas estaban as sellas. E meu irmán era o que iba a buscar a auga, moitas veces, casi sempre. Había a fonte da Barrosa e había unha fonte na plaza. E por esta zona había un pozo que chamaba un pozo do Ferreiro, que ali cobraban ao mes, me parece que eran 20 céntimos ou 50 céntimos ao mes, e ibas a buscar, ali tiña un pozo, e ibas a buscar tamén ali ao pozo. Auga das fontes, auga pura, cristalina, cantareira e milagreira, auga que convida ao descanso, ao sosego, a tranquilidade do corpo e do espírito. Lavadoiros, parladoiros, gabinetes psicolóxicos dos devanceiros para temperar a alma, para calmar o desespero. Historias de amor, de desamor, de encontro e desencontro, risas, prantos, contos, vida intensa. Fontes e lavadoiros, espazos de esperanza para recuperar a humilde beleza do noso.